Saudos, como están? O seu nome levaba varios días saindo nos medios de comunicación e hoxe o funcionario Miguel Vilariño quixo comparecer en rolda de prensa para dar a súa versión do acontecido cas facturas presuntamente falsas cas que as asociacións de veciños de Verdía e Vidán quixeron xustificar unhas subvencións municipais. E o que fixo o traballador municipal foi negar rotundamente ter sido autor da filtración á prensa desa documentación e ratificar as súas acusacións de acoso laboral contra o concelleiro Juan de la Fuente. Na comparecencia, Vilariño estivo acompañado polos delegados sindicais da CIGA que advertiron que se Juan de la Fuente non presenta a súa dimisión no prazo dunha semana, acudirán á Fiscalía Anticorrupción para denunciar o acontecido cas famosas facturas. Miguel Vilariño nega rotundamente terlle filtrado á prensa as facturas supostamente falsas cas que as asociacións de veciños de Verdía e Vidán xustificaron unhas subvencións co asesoramento do concelleiro Juan de la Fuente. E non só iso, o funcionario asegura que advertiu desa irregularidade e relata así a resposta que recibiu do edil. Ao pouco recibín a chamada de Juan de la Fuente para insultarme, ameazarme e coaccionarme, con frases como gilipollas, mamón de merda, ti non tes que corrixir ningunha das solicitudes porque mando eu, ten cuidado de non interferir nos expedientes, non tes que informar de que faltan trámites ou papéis sen cubrir e tes que facer o que nós che mandamos que para iso che pagamos. Todo isto o decía en presenza de Fran Noia, pois díxome que estaba con el cando recibín a chamada. Vilariño lembra que informou do acontecido a concelleira de Persoal e o propio alcalde e que a única resposta foi trasladar o seu posto de traballo a UMAD. En todo caso, o funcionario explica que dende novembro de 2011 o goberno do PP foille retirando responsabilidades e mesmo o obrigou a denegarlle o uso da Casa das Asociacións de Cornes a algunhas entidades culturais únicamente por motivos ideolóxicos. Miguel Vilariño tamén lamentou que o edil Francisco Noia o acusara de moverse por intereses políticos. O certo é que en ningún momento eu permitiría que as miñas ideas interferisen non só no meu traballo, senón na miña vinculación á Asociación de Veciños As Canceras, donde precisamente fui un dos fundadores. Nego rotundamente desde aquí a filtración á prensa das facturas das que estes días se está falando. O nego rotundamente. Na súa comparecencia, Vilariño estivo arroupado polo delegado sindical da CIGA, que cree que o relato do funcionario é dabondo para pedir a dimisión de Juan de la Fuente. Do contrario, Xavier Picón ameaza con denunciar o caso das facturas falsas ante a Fiscalía Anticorrupción. O concelleiro de la Fuente ten que presentar a súa dimisión de forma inmediata. E se non presenta a súa dimisión inmediatamente, desde o sindicato, a próxima semana, vamos a poñer a información de que dispoñemos a disposición da Fiscalía Anticorrupción. Ademais, o sindicalista dixo non entender que o concelleiro Francisco Noia fale agora de investigar as subvencións ás asociacións de veciños dos últimos 12 anos. Picón dille o edil por onde deben empezar as súas pesquisas para aclarar o que pasou con esas facturas. Que non vaya moito máis alá desta planta baixa. Non necesita nin subir as escaleiras. Ao pé da escaleira do Pazo de Raxoi posiblemente atope a resposta de como foron confeccionadas esas facturas. E nesta planta baixa podemos falar do directorio que recolle, está o Departamento de Prensa e están os locais dos grupos municipais. Grupo Municipal do BNG, Grupo Municipal do PSOE e Grupo Municipal do Partido Popular. Xavier Picón tamén acusou o goberno local de non respetar o protocolo que establece que ante supostos casos de acoso laboral é obrigado a constituir unha comisión de investigación que resolva a denuncia nun prazo de 3 meses. Deste asunto tamén falou hoxe a oposición. Dende o BNG Rubén Cela lamentou que o goberno non pedira desculpas despois de ter cuestionado o labor dun funcionario baseándose nas súas tendencias políticas. O voceiro nacionalista dixo tamén estar por primeira vez de acordo con Alberto Núñez Feijóo, que onte reclamaba explicacións contundentes sobre o acontecido cas facturas. Para Cela é significativo que Juan de la Fuente non negara públicamente ter algo que ver con esa documentación supostamente falseada. Pero a min hai unha cousa que no plano personal resultame tremendamente rara, non? E é que se o señor de la Fuente non ten absolutamente nada que ver con esas facturas presuntamente falsificadas, oiga, supoño que no pleno non tería ningún problema en alguén do seu grupo decir que non tiene nada que ver con iso e desmentilo de xeito categórico, para que non haxa ninguén que teña ninguna dúbida. Claro, no momento que eso non se produce, pois, oiga, que quere que lle diga? Non?
algo raro parece que hai, e desde logo, se se confirma iso, eu creo que evidentemente é motivo de dimisión inmediata, non? Máis prudentes amosou o PSOE. Paco Reyes dixo que é preciso esperar a que a comisión de investigación acordada no pleno donte faga o seu traballo antes de pedir responsabilidades. E agora imos esperar o resultado da investigación. E cando teñamos o resultado da investigación, obviamente, quen teña responsabilidades tendrá que facer fronte a elas. E nos exixiremos que quen sexa faga fronte a esas responsabilidades. Tanto as responsabilidades que poda haber dende o punto de vista dun posible ilícito penal, como as responsabilidades políticas. Declaracións de Reyes nunha rolda de prensa na que se amosou moi crítico co presidente da Xunta, que onte insistiu en que as empresas investigadas nas operacións Manga e Pokémon foron maiores contratistas do Concello de Santiago durante a época do bipartito que co PP. O voceiro socialista acusou a Alberto Núñez Feijóo de sementar dúbidas sen ningunha base e insistiu en que a xuíza Pilar de Lara fará o que teña que facer se entende que é preciso extender as investigacións a anteriores legislaturas. Reyes cree que as declaracións do líder do PPD responden á súa desesperación por non ser quen de resolver a situación que se vive no Concello de Santiago e da que di é responsable. Que don Alberto Núñez Feijóo é o responsable da lista que o Partido Popular presentou para as eleccións municipais en Compostela. Que o señor Núñez Feijóo é o responsable de que o primeiro posto da lista fora para don Gerardo Conde Roa. Que don Alberto Núñez Feijóo é o responsable de que don Ángel Currás sexa o alcalde sustituto de don Gerardo Conde Roa e que aínda siga sendo alcalde. Pois ante todas estas críticas, a resposta do alcalde é que primeiro investigarase e despois tomaránse as decisións oportunas. Ángel Currás respondeu a esta e outras cuestións minutos antes de pecharse co seu goberno na Casa Grande do Bachao, un establecemento de turismo rural de Santa Cristina de Fecha. Nese encontro estableceronse as liñas básicas de traballo tras a remodelación do Executivo. O alcalde escolleu un lugar apartado do mundanal ruido para dar as primeiras explicacións sobre a última polémica xurdida en torno ao seu goberno. Ángel Currás asegurou que se investigará ata o final o caso das supostas facturas falsas presentadas polas asociacións de veciños de Verdía e Vidán para xustificar subvencións axudadas presuntamente polo concelleiro Juan de la Fuente. Sempre desde o Concello procuramos dar todas as explicacións e desde logo a máxima transparencia. Nese sentido, como xa comentei fai un momento, na mañá de ontes, desde a primeira hora da mañá, eu fun o que din instruccións precisamente para que se investigase esas informacións, cando se teñan investigadas mediante unha investigación interna, todo eso, que se establezcan unhas conclusións tamén. Por tanto, as máximas explicacións, a máxima transparencia e a información que desde logo poidamos ter desde o Concello de Santiago. Ata que remate esa investigación que mandou iniciar el mesmo a Francisco Noia onte a mañá, non se darán máis explicacións. Preguntado se iso responde ao solicitado polo presidente da Xunta, Currás asegura que mantén contacto directo co PP. Sobre as acusacións vertidas por Miguel Vilariño, o rexedor cree que só é unha opinión. Non teño que valorar ese asunto, o señor Vilariño dá a súa opinión e, como digo, nosotros abrimos unha investigación interna. Por tanto, desa investigación saldrán as conclusións que procedan, pero esa é unha opinión do señor Vilariño e supoño que tamén o señor de la Fuente terá a súa opinión. En calquer caso, repito, nosotros abordamos unha investigación, eso é o máis importante. En canto ás operacións Pokémon e Manga, o alcalde non quixo sinalar o anterior goberno bipartito, aínda que deixou claro quen tiña asinado máis contratos cas empresas investigadas pola xuíza Pilar de Lara. O que dixo o señor Feijóo é exacto. Con Aquagés, o goberno bipartito formalizou máis de 15 millóns de euros en contratos. O goberno actual, 0 euros. Con Sermasa, o goberno bipartito, 6 millóns de euros. O goberno actual, 114.000 euros. Esa é unha realidade. Eu non digo nada máis. O goberno local celebrou na Casa Grande do Bachao unha reunión de traballo para establecer as liñas básicas de actuación tras a remodelación do Executivo.
E o Grupo Municipal do BNG reuniuse esta mañá ca deputada nacionalista no Congreso Rosana Pérez para falar dos proxectos que o Goberno Central ten pendentes en Compostela. O obxectivo era coordinar o traballo que o Bloque fai no Concello cas demandas que pode facer en Madrid. Unha das prioridades do BNG será buscar unha aclaración sobre o uso da vella terminal de Lavacolla en materia ferroviaria. Os nacionalistas estarán moi pendentes do que pase ca construción da intermodal, ca estación de mercadorías e cos trens de proximidade. En canto a AP9, os nacionalistas acordaron traballar no Concello e no Congreso para conseguir o desdobramento da autoestrada e a súa conexión co polígono da Sionlla e coa cidade da Cultura. No capítulo de seguridade viaria, as prioridades serán conseguir melloras na Nacional 550 entre Santiago e Sigüeiro e na Nacional 525 dende Marrozos ata o final do eixo e tamén recuperar os proxectos do paso inferior de Conxo e do desdobramento da entrada ao polígono do Tambre. Por último, o BNG expresou novamente a súa preocupación porque se cumpran os prazos para a construción da nova depuradora e non se perdan os 38 millóns de euros comprometidos pola Unión Europea para EDAR. Deixamos xa o Concello para irmos ata a Catedral. 4 vándalos entraron a primeira hora desta mañá na Basílica, provocando algúns destrozos nos tellados en unha pedra do templo. Este incidente deu a casualidade que ocorría horas antes de que se realizara un simulacro de incendio na Basílica. Nel participaron efectivos de Protección Civil, a Policía Local, Policía Nacional, Bombeiros e Cruz Vermella. O tempo de reacción foi aceptable, xa que a Catedral foi desaloxada en 6 minutos e medio. Ante a sorpresa de turistas e peregrinos, a Catedral de Santiago era desaloxada pasadas as 11:30 da mañá. O motivo non foi outro que o simulacro de incendio previsto para hoxe. Dá a casualidade de que esta proba tivo lugar pouco despois de que ás 7:15 da mañá un grupo de 4 rapaces entrara no templo provocando desperfectos nos tellados. Ademais, lanzaron unha tapa dun sumidoiro contra unha pedra da Basílica. A las 7:15 da mañana hemos sufrido un asalto dentro de la catedral. 4 personas han entrado dentro de la catedral, han intentado hacer destrozos. Debido a nuestra fuerza propia, con nuestro personal, hemos logrado desalojarles. Hemos tenido, forcejeo con ellos, han tirado una tapa de alcantarilla a alguna de las piedras de la catedral y después, posteriormente, se han subido al tejado de la corticela, provocando daños. En canto ao simulacro en sí, recreouse un incendio pola explosión dun cadro eléctrico no que unha persoa resultaría ferida por queimaduras e outras 4 pola avalancha que seguiu o lume. Ademais, simulouse un segundo incendio no arquivo, o lugar de máis difícil acceso do templo, e no que unha persoa quedaría atrapada. Segundo o responsable de seguridade da catedral, os tempos de reacción foron máis que aceptables. Nosotros hemos tardado en evacuar el templo 6 minutos y medio y los bomberos estaban aquí en casi 7 minutos, no han llegado. O sea, un tiempo de respuesta muy aceptable. Estamos muy contentos con el tiempo de respuesta. Estes exercicios enmárcanse no Plan Integral de Protección da Catedral que esta semana levou os traballadores do templo a realizar un curso sobre riscos antisociais. Despois desta visita á Catedral, falámoslles do Festival Músicas Contemplativas que, como saben, se celebra durante a Semana Santa en diferentes igrexas de Santiago. Hoxe presentouse o programa desta 7ª edición, un total de 18 concertos entre o 21 e o 31 de marzo. Con menos cartos que noutras ocasións, pero ca mesma forza e ilusión. O Festival de Músicas Contemplativas celebrará a súa 7ª edición entre o 21 e o 31 de marzo con 18 concertos no auditorio en algunhas igrexas da cidade. Un programa que quere ser un atractivo máis da Semana Santa de Compostela. Un festival que engade maior interese á oferta cultural de Santiago de Compostela nunha época de máis importante que incita a viaxe como é a Semana Santa. Con este festival, aparte de manter o pulso da cidade como centro cultural, entendemos que é unha boa promoción para Santiago no panorama nacional e internacional. Antes do inicio oficial do programa, o Hostal dos Reis Católicos acollerá o próximo día 15 un concerto de presentación cos grupos de cámara da Escola de Altos Estudos Musicais. O recital de inauguración será o día 21 no auditorio ca Real Filarmonía de Galicia acompañada do coro de Sixteen. Despois polo festival pasarán grandes nomes do panorama musical internacional español e galego. Santiago estará representado polas formacións Ars Atlántica e Resonet. Ademais destes concertos nas igrexas, haberá outros destinados a un público máis especial. O protagonismo os alumnos da Escola de Altos Estudios Musicales que participarán en 4 concertos, 2 en hospitais,
no Hospital Provincial de Conxo, no Hospital Universitario de Santiago, no CHUS, e 2 concertos tamén en residencias da terceira idade, na residencia de Volta do Castro e na residencia de Porta do Camiño. A maioría dos concertos son de balde, pero é preciso retirar a invitación na billeteira do Teatro Principal. E a nosa última parada é no restaurante Casa Marcelo. Xa saben que o establecemento pechou as súas portas, pero só temporalmente, porque vai poñer en marcha un novo proxecto. O chef Marcelo Tejedor escenificou onte pola noite este cambio de ciclo. E fixo de xeito irónico, Marcelo Tejedor enterrou no xardín do seu restaurante a primeira e a última carta do seu establecemento nun acto que convidou os seus amigos e clientes máis achegados. Os menús soterrados foron o primeiro que ofreceu Casa Marcelo en 1999 e o do seu último servizo do pasado 23 de febreiro. O restaurante abrirá de novo as súas portas en abril, convertido na primeira taberna galego-xaponesa. Creatividade seguirá sendo o selo do restaurador galego, que ten previsto renovar a decoración do seu establecemento. E achegamoslle xa algunhas suxestións para encheren o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos coñecer de seguido que nos depara o tempo pros vindeiros días e unha información que nos ven dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas subirán lixeiramente, sobre todo as máximas, de xeito que a sensación térmica será moi agradable pola tarde. Os ventos soprarán frouxos do leste. Pro domingo agárdanse ceos con intervalos de tipo medio alto e pola noite podería haber algún chubasco illado na metade sur. Os ventos soprarán do leste e sueste frouxos en xeral. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios. Galicia estará no luns baixo influencia dun centro de baixas presións. Así os ceos iránse anubrando de sur a norte con chubascos ocasionais pola tarde. As temperaturas subirán e os ventos soprarán do leste-sueste. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e ventos frouxos do leste. As temperaturas subirán de xeito lixeiro, acadando máximas de 14 graus. A mínima será de 4. No domingo os ceos presentarán intervalos anubrados con máis nubes pola tarde. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios e os ventos soprarán frouxos do sueste. No luns, os ceos iránse anubrando a medida que avance o día, de xeito que estarán máis cubertos pola tarde. Os ventos serán frouxos do leste e as temperaturas subirán de xeito notable. A máxima será de 16 graus e a mínima subirá ata os 10. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Poden seguir vostedes informados, xa saben, a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.